Balance agridoce das exportacións da denominación de orixe Rías Baixas. Vendeuse menos, pero a máis prezo no último exercicio. O volume de vendas quedou en algo máis dun 3% ata os 7,8 millóns de litros, pero o valor medrou por riba do 4% ata acadar os 62 millóns de euros. Os Estados Unidos e o Reino Unido repiten como os principais mercados no estranxeiro para os viños de Rías Baixas. Que tal, saúdos? Dende o Consello Regulador non agochan a súa preocupación pola volta de Donald Trump á Casa Branca e o impacto que poderá ter nas exportacións dos viños de Rías Baixas. Dentro duns minutos falamos deste asunto, antes outras novas. A Xunta somete a información pública o proxecto do trazado da primeira fase de conversión do corredor Brión-Noia en autovía. O Diario Oficial de Galicia publica hoxe este anuncio. Avanza así esa tramitación administrativa do proxecto para que o goberno galego poida licitar e executar as obras ao longo do 2025. Pontevedra ampliará o parque da Praza das Regas no barrio de Valdecorvos. O Concello anunciou hoxe esta actuación que contará cun investimento de 145.000 euros. Pecharase unha área de 650 metros cadrados na que se instalarán os xogos renovados. Ribeira renova o seu compromiso coas entidades que traballan no municipio en beneficio da sociedade. Esta mañá tiña lugar o acto de sinatura dos convenios con asociacións e fundacións. Suporán un investimento próximo aos 850.000 euros. En Pontevedra botou a andar o Culturgala, Feira das Culturas Galegas. En xeral daránse cita ata este domingo no Pazo da Cultura. A fin de semana estará cargada de arte contemporáneo, cine, teatro, música, literatura e mesmo reflexión social para pôr en valor a riqueza cultural do territorio. E o xoves día 5 dará comezo o Nadal en Outes co acendido do alumeado na Praza de Galicia. Ese vai ser o pistoletazo de saída a un amplo programa de actividades. A gran novidade deste ano é unha feira de Nadal que se organiza por vez primeira. Asuntos que imos tratar de contado aquí nas Novas do Día en Canal Rías Baixas. Comezamos. Os bombeiros do Parque Comarcal de Boiro extinguiron un incendio declarado á última hora da tarde donte nunha nave abandonada pertencente a unha antiga conserveira en Rianxo. Foron os propios veciños da zona os que deron o aviso ao ver que saía fume polo teito da fábrica emprazada na Rúa Castillo. Os efectivos desplazados ata a zona accederon á nave para proceder á extinción do lume, ao parecer intencionado, xa que no interior atoparon unha pequena fogueira. A Garda Civil abriu xa unha investigación para tratar de esclarecer todo o acontecido. Xunto cos bombeiros participaron tamén no operativo efectivos da Policía Local e de Protección Civil de Rianxo, así como a Garda Civil. Na crónica política, o alcalde de Ribeira sae ao paso da polémica xerada tralo abandono do pleno dos edis populares e posteriores acusacións sobre faltas de respecto. Luís Pérez Barral fai un chamamento á oposición para rebaixar o clima de crispación política en beneficio, de todos os ribeirenses. O alcalde de Ribeira non ocultaba a súa sorpresa ante a reacción dos populares de abandonar o pleno aludindo a faltas de respecto, cando din son os grupos que conforman o Executivo os que levan varias sesións soportando improperios e ataques persoais contra os seus membros. Non é a primeira vez que dentro do goberno municipal temos que estar soportando faltas de respecto. Como alcalde non vou consentir que neste pleno da Corporación Municipal se insulte ou se digan improperios como se estaban facendo nas últimas sesións plenarias. Eu pidolle ao Partido Popular que recapacite, que sente a falar con nós, que traballe polo ben das veciñazas de Ribeira, porque ese traballo vai ser positivo para todo o Concello. Creo que a oposición ten que estar á altura das circunstancias. Pérez Barral saiu ao paso tamén das acusacións de excluir os edis populares dos actos públicos e comunicacións oficiais do Concello. O Concello de Ribeira non exclúe nunca aos membros da Corporación Municipal de ningún acto.
están convidados a vir a todo acto público canto haxa, igual que calquera veciño ou veciña, e, por suposto, como membros da Corporación Municipal, poden sair en todas as imaxes. Agora ben, sí que nos sorprende que sexa o Partido Popular o que nos acuse de querer sair nas imaxes simplemente polo feito de estar traballando polos intereses dos veciños e veciñas de Ribeira. Evidentemente, como goberno municipal e como alcalde ou concelleiros e concelleiras, imos estar ali onde nos convidan as propias entidades sociais, en calquera evento público que se faga, pois evidentemente ten unha difusión que se facía antes e que se segue facendo agora para o coñecemento de toda a poboación. Tras este episodio, o rexedor municipal pide ao Grupo Popular que rebaixe a crispación en sinal de respecto á pluralidade política do Concello. A Xunta somete a información pública o proxecto do trazado da primeira fase de conversión do corredor Brión-Noia en autovía. O Diario Oficial de Galicia publica hoxe este anuncio que inclúe tamén a relación de bens e propietarios afectados que dispoñen dun prazo de 30 días hábiles para presentar alegacións. Avanza así a tramitación administrativa do proxecto para que o Goberno galego poida licitar e executar as obras ao longo do ano 2025. Esta primeira fase de desdobramento afecta a un treito de preto de 10 km dende Brión a Martelo. O proxecto contempla 2 carrís de 3,5 metros de ancho en cada calzada. O orzamento para a súa execución ascende a 29 millóns de euros. E a deputada do BNG, Rosana Pérez, valora satisfactoriamente o acordo unánime do Parlamento a unha proposta súa referida á defensa do sector pesqueiro galego nas negociacións da Unión Europea sobre as cotas e topes de capturas pro vindeiro ano 2025. Segundo a nacionalista, espera da decisión final do Consello de Ministros de Pesca da Unión Europea, que se vai reunir en decembro, as expectativas para a frota galega non son as máis favorables. Aínda que se congratula do acordo unánime acadado esta semana na Comisión de Pesca do Parlamento, a deputada nacionalista Rosana Pérez sinala que existen cuestións que compre aínda regular, polo ben do sector. Segundo ela, o Estado español ten que atreverse a vetar se é necesario calquera decisión que veña en detrimento da flota española. O Estado español ten que atreverse a vetar, se é necesario, calquera decisión que veña en contra da sostibilidade da frota pesqueira galega. Porque xa están en este momento, en un momento precisamente hipercrítico a ese respecto. E parte da frota corre o risco de, en pouco tempo, non chegar a ser viable. Rosana Pérez sinala ademais que o Goberno ten na súa man tamén a posibilidade de realizar unha distribución de cotas dentro das súas zonas que sexa máis equitativa. Acabamos de ter o exemplo da sardiña, donde a frota galega estaba xa dende hai tempo, desde o mes de agosto, desde o mes de setembro, comprando unha cousa absolutamente inexplicable, comprando cota precisamente ao Golfo de Cádiz, porque ali lle sobra e aquí nos falta. Ben, esa é unha cuestión de unha mala distribución das cotas por parte do Estado español. E aquí o Goberno do Estado ten que redistribuir esa cota e, efectivamente, aumentarlla a quen ten a frota para ir a pescar e a quen ten os mariñeiros e a quen ten a posibilidade de pescar máis. Por outra banda, tamén se referiu ao drama que vive a flota do cerco, que leva máis dun ano agardando polas axudas do paro biolóxico de 2023, pedíndolle ás administracións, tanto central como autonómica, que axilicen o seu cobro. A frota do cerco leva máis dun ano sin cobrar as axudas correspondientes ao 2023 polo paro biolóxico do xurelo. Isto é absolutamente inconcebible, porque, ademais dos problemas que teñen actualmente, mas dos que veñen de atrás, o paro biolóxico que foi obrigado polo propio Estado español. Reclamamos que as axudas que finalmente se aproban que directamente se paguen á brevidade posible. E neste sentido tamén instamos a Xunta de Galiza en que sexa previsora e que complemente esas axudas con partidas propias que poidan vir do Estado español.
Pois como lles estamos contando, os Estados Unidos volven liderar o ranking de países importadores dos viños da denominación de orixe Rías Baixas, un mercado que, ademais, medrou en volume e en valor. Vendéronse máis de 2,8 millóns de litros e o favorito das adegas desta DO, ata 88 exportan a este país. Por iso, o Consello Regulador non agocha a súa preocupación pola victoria de Donald Trump e o seu regreso á Casa Branca. A denominación de orixe Rías Baixas exportou menos viño que no anterior exercicio, pero fixo a un prezo máis elevado. En concreto, o volumen caeu nun 3,8%, pero o valor medrou ata un 4,3%, superando os 62 millóns de euros. Campaña 2022-23, el precio medio, estábamos hablando de 7,34 euros, si no recuerdo mal, y ahora mismo estamos hablando ya de los 7,94 euros. Siguiendo un poco esa línea del plan estratégico de irnos a esos vinos más premium, a cometer esos mercados con ese potencial de vino pues de mayor valor añadido, que al final yo creo que es una de las funciones que tiene que realizar un Consejo Regulador, una denominación de origen, que es la de intentar afianzar el territorio, prestigiar la marca. E o segundo ano consecutivo que se dá esta tendencia que o Consello Regulador explica por mor da contracción do consumo do viño a nivel mundial. La situación que está pasando el vino no es una situación fácil. O sea, me refiero, nosotros no somos ajenos a la crisis de consumo que está teniendo el vino. De hecho, las informaciones que publicaban hace poco el Observatorio Internacional del Vino están hablando de, a nivel internacional, una caída de un 20%, que es mucho. Evidentemente, ¿a quién está afectando más? Está afectando más a los vinos tintos, pero los vinos blancos también están metidos en ese paquete, ¿no? Si cae el consumo, también va a caer el consumo general, ¿no? O que medra é o número de adegas que apostan por exportar dende as 108 ata as 115. Neste exercicio 2023-2024 venderon 10.400.000 botellas a máis de 80 países, principalmente do continente americano. Estados Unidos encabeza a listaxe de países importadores, seguido de Reino Unido, Irlanda, Puerto Rico e México. Tenemos un sector, las bodegas cada vez están más dinámicas, yo creo que le han perdido el miedo a la exportación y ya no hay ningún mercado que se les resista, y en eso pues estamos trabajando, ¿no? Las exportaciones siguen representando ese 30% sobre las ventas generales de la denominación de origen, nos seguimos manteniendo en ese equilibrio del 30%, creo que es un dato también interesante y que es bueno recalcar, ¿no?, desde mi punto de vista. Os cambios de hábitos no consumo, a situación xeopolítica marcada por conflitos como a invasión rusa de Ucraína, a crise económica que afecta a China e Xapón, o feito de que a xente nova non beba viño ou as campañas sanitarias contra o alcohol son algunhas das cuestións que, segundo o Consello Regulador, están detrás desta baixada no consumo de viño a nivel mundial. Pois como lles estamos contando, os Estados Unidos volven liderar o ranking de países importadores dos viños da denominación de orixe Rías Baixas, un mercado que, ademais, medrou en volume e en valor. Vendéronse máis de 2,8 millóns de litros e o favorito das adegas desta DO, ata 88 exportan a este país. Por iso, o Consello Regulador non agocha a súa preocupación pola victoria de Donald Trump e o seu regreso á Casa Branca. Todavía no sabemos cómo va a afectar, o si realmente pues va a afectar al vino o no, o si lo tiene orientado esos aranceles a los sectores agroalimentarios o no. Sé que en su último mandato los que estábamos más perjudicados éramos el vino y la aceituna. Hombre, sí que es cierto que la subida de precio nos puede afectar, pero yo creo que en el nivel de vino donde nosotros estamos vendiendo, en ese estrato de vino donde estamos vendiendo, pues a lo mejor subirlo 2, 3, 4 dólares, pues a lo mejor no va a ser lo que tire hacia abajo el consumo, ¿no? En cualquier caso, nos preocupa y nos afecta. Máis asuntos, un estudo do CIMA, o Centro de Investigacións Mariñas, situado en Vilanova, busca frear o desprendemento dos mexillóns das cordas das bateas. A investigación ten nestes momentos mexillóns de iguais características en dúas zonas da ría da Arousa. A partir de aí estánse a facer comparativas entre como vai mudando o viso, o órgano de fixación do mexillón, así como as diferencias anatómicas que se xeran expoñendo o bivalvo a diferentes condicións mariñas.
A Ría de Arousa é a principal área bateira de Galicia. Neste escenario, o CIMA, o Centro de Investigacións Mariñas, está a desenvolver un estudo que busca determinar as causas e atopar solucións para o desprendemento do mexillón das cordas da batea. Desde fai tempo os mexilloeiros teñen unha preocupación porque hai un desprendemento importante nas rías, non? Nuns lugares pois hai un desprendemento maior que noutros. Entón estamos facendo un proxecto para analizar desde varias ópticas o desprendemento. O estudo ten nestes momentos mexillóns irmáns, polo tanto, de características xenéticas prácticamente idénticas, instalados en dúas bateas que están sometidas a diferentes condicións mariñas. Por un lado é a monitorización de dúas zonas onde existe un alto hidrodinamismo e baixo desprendemento, en outra zona que onde hai un hidrodinamismo menor e un desprendemento moito maior. Entón estamos vendo, estamos monitorizando esas dúas zonas, que son concretamente o polígono H e do Caramiñal, e ali estánse facendo as probas. E a partir de aí os investigadores fan análises das proteínas que se xeran en cada unha destas zonas no viso, órgano de fixación do mexillón, así como nas diferenzas anatómicas que se xeran en función da batea tanto no viso como na cuncha. Entre as variables que se barallan, afectacións provocadas polo cambio climático. Hai toda unha serie de elementos que algunhas xa están estudiadas, pero nós queremos, digamos, poñer números a esas diferencias entre uns e outros en funcións de onde se están desenvolvendo. Por eso, digamos, a idea inicial de colocalos en lugares diferentes, sendo irmáns, creo que foi unha boa idea e xa nos están empezando a dar datos preliminares bastante interesantes. Unha vez teñan en riba da mesa unha diagnose, tentarán achegar ao sector solucións para reducir os desprendementos. Despois da diagnose, ver que medidas de xestión podemos propor ao sector para que simplemente melloren, que ese problema se poda reducir e que sexamos sindo competitivos nun mundo onde o mexillón galego que é un elemento de altísima calidad ten obviamente competencia e nos temos que adaptarnos a esa competencia para ser nós cada vez máis competitivos, obviamente. Os investigadores do CIMA ademais séntense arroupados polo sector que dende hai tempo ven amosando a súa preocupación por este fenómeno. O estudo ten un prazo de 4 anos, estará rematado no 2027. Meis quere que a Festa dos Callos sexa declarada de interese turístico de Galicia. Mais despois da publicidade. Aquí estamos nas novas en Canal Rías Baixas. A Viturga, a Asociación de Vivendas de Uso Turístico, inicia unha campaña de recollida de sinaturas na illa contra a suba das taxas. O colectivo tamén reclamará un pleno extraordinario para que o goberno local dé explicacións polo incremento dos recibos do lixo e o saneamento. A Viturga tacha ese incremento de injustiza tributaria ao multiplicar por 5 ese gravame para as vivendas turísticas. Din que este tipo de vivendas teñen menos consumo que unha que está ocupada todo o ano e que os propietarios xa tributan IRPF por eses ingresos. Ademais, tamén van recorrer a vía xudicial e presentaron alegacións no Concello a título individual e colectivo. O goberno local defende este incremento das taxas como medida para frear o incremento dos prezos das vivendas e controlar o impacto do turismo no municipio. Na Arousa hai xa máis de 200 vivendas de uso turístico. Pontevedra ampliará o parque da Praza das Regas no barrio de Valdecorvos. O Concello anunciou hoxe esta actuación que conta cun orzamento de 145.000 euros. Pecharase unha área de 650 metros cadrados na que se van instalar os novos xogos. Isto sería un parque de xogos e mellora ambiental da zona. Consistiría nun pecharíase a área de 650 metros cadrados onde vai ir o parque. Tamén se aumentarían, agora mesmo xa hai un parque ali, pero se aumentaría nunha serie de xogos.
Tamén se van instalar dúas mesas con bancos e tres bancos independentes. É unha millora, non só do parque de xogos, a ampliación do parque de xogos, sino que tamén é do entorno do parque. A actuación sairá a licitación nos vindeiros días. As empresas interesadas terán que propoñer os xogos que se instalarán tendo en conta unha serie de requisitos como a accesibilidade. Unha vez contratada, a actuación terá un prazo de execución de 2 meses. Esta intervención enmárcase no plan de mantemento e mellora dos parques infantís que se está a desenvolver dende o Concello. O último no que se actuou foi o da Illa do Cobo. Aquí investíronse máis de 46.500 euros, pero para melloralo de xeito integral, reparando o pavimento, repoñendo a grava e o xabre e restaurando e pintando os elementos de xogo e o mobiliario. Próximamente está prevista máis actuacións no caso da Alameda nos parques infantís situados neste espazo. As necesidades de contratar máis profesionais nos centros de ensino de Boiro centraron a última reunión do Consello Escolar Municipal deste municipio. Os membros deste órgano que representa a toda a comunidade educativa, co alcalde e a concelleira de Educación á cabeza, puxeron de manifesto a demanda xeralizada de todos os centros que precisan incrementar os especialistas en pedagogía terapéutica e audición e linguaxe, así como aumentar o número de coidadores. Durante a sesión, os axentes implicados fixeron tamén balance de como se está a desenvolver o proxecto Enclave, no que o Concello inviste este curso 65.000 euros para mellorar o desenvolvemento social e emocional dos estudantes. E Ribeira renova o seu compromiso coas entidades que traballan no municipio en beneficio da sociedade. Esta mañá tiña lugar o acto de sinatura dos convenios con asociacións e fundacións. Van supoñer un investimento próximos 850.000 euros. O Concello de Ribeira asinaba esta mañá os convenios de colaboración cunha dúcia de entidades de carácter social. A partida destinada a este fin está dotada con 850.000 euros para axudar a sufragar a actividade destas asociacións e fundacións. O ano pasado incrementouse a partida destinado a este ámbito máis dun 20%, e este ano tamén damos un pasiño adiante coa aprobación do orzamento de 2024, onde esa cifra total acada os 850.000 euros. Por tanto, vedes que son contías considerables que lle transferimos directamente ás entidades sociais para que podades seguir desenvolvendo o voso traballo como ides facendo de maneira excelente. O Goberno reforza así o seu compromiso co tecido asociativo que traballa en prol do ben comunitario ao longo de todo o ano. Agradecer non só a vosa presenza, senón tamén o traballo que facedes ao longo de todo o ano no Concello de Ribeira, porque creo que é fundamental tamén que dende as administracións públicas apoiemos o traballo que se fai dende as entidades sociais, basicamente porque o traballo que desenvolvedes ao longo de todo o ano pois redunda no beneficio de toda a comunidade. Estamos falando, neste caso, de persoas con diversidade funcional, con distintas discapacidades. Tamén estamos falando de apoio educativo ou familiar, tamén a rapazada e familias que teñen algún tipo de problema educativo e de comprensión. Tamén falamos do ámbito sanitario ou social en todas as súas vertentes, como por exemplo tamén na axuda a persoas que o necesitan máis, que son máis vulnerables, non? En Pontevedra hoxe deu comezo o Culturgal, a Feira das Culturas Galegas. Centos de profesionais das industrias culturais de Galicia e público en xeral daránse cita ata este domingo no Pazo da Cultura. A fin de semana estará cargada de arte contemporáneo, cine, teatro, música, literatura e mesmo reflexión social para poñer en valor a riqueza cultural do territorio. Un dos grandes atractivos desta edición é o Espazo Arte, unha iniciativa que aposta polas galerías e espazos de arte en Galicia. Nela hai pezas a venda dende os 100 ata os 10.000 euros. Outro dos pratos fortes foi esta mesma tarde, a proxección de Filmei Paxaros Voando, o debut da cineasta galega Celtia Outeiriño, que se encargou de abrir a programación cinematográfica.
Meis quere que a súa Festa dos Callos sexa declarada de interese turístico de Galicia. O Pleno da Corporación acordou por unanimidade iniciar o expediente para facerse con este recoñecemento. Agora comeza un longo proceso que implica chegarlle á Xunta, documentación e unha memoria. Un proceso tedioso, dixo a alcaldesa, que fai difícil que a declaración chegue para a festa do ano que ven, cando se vai celebrar a 33ª edición. Ora o que temos que facer o Concello é recabar toda a documentación que temos de carteles antigos, fotografías antigas. Logo fai falta unha memoria que ten que facer un historiador, que tamén estamos xa buscando a ver como se vai a facer e quen non la vai a facer. E toda esa documentación habrá que aportala e bueno, para cumplir todo, temos que cumplir todos os requisitos. Son varios artigos, varios apartados dun artigo, e hai que cumplirlos todos para que xa decreten. Pero bueno, agora mesmo Meis a única festa que ten así recoñecida é a da Semana Santa e bueno, agora creo que xa é momento tamén de que os callos sexan recoñecidos. Ten que haber máis de 20 edicións, tense que acreditar que hai máis de 20 edicións, que a repercusión mediática, a repercusión social, tamén o Concello ten que acreditar a publicidade, que durante estes anos lle leva dando o evento, que creo que está máis que demostrada. É dicir, o que tens que demostrar é que é un evento que ten repercusión a nivel social e mediático. E imos xa con cousas do Nadal. Os pobrenses que nestas festas realicen as súas compras na Praza de Abastos poden saírlle de balde ás ceas de Noiteboa ou Noitevella. O Concello volve a poñer en marcha a campaña das caramiñas. O Concello da Pobra pon en marcha unha nova edición da campaña Volta ao Nadal en colaboración coa Asociación da Praza de Abastos da localidade. Ademais de incentivar as compras de proximidade no propio mercado, ofrecerán aos clientes a posibilidade de que unha das ceas deste Nadal lle saia de balde. Estamos aquí na Praza de Abastos, que é o típico exemplo do comercio de proximidade, donde temos un trato moi cercano con todos os clientes e tamén moi bo produto. Por eso, imos poñer en marcha unha campaña donde imos a sortear o produto para as ceas de Noiteboa e de Nadal. A campaña desenvolverase entre o 2 e o 21 de decembro, período durante o que as persoas que realicen as súas compras na Praza Pobrense recibirán un boleto por cada 10 euros de compra. Esta campaña vai estar vixente entre os días 2 e 21 de decembro e vanse dar boletos por cada 10 euros de compra. Neses boletos as persoas participantes teñen que poñer nome, apelidos e un teléfono e os sorteos van ter lugar nos días 16 e 21 de decembro para gastar o que son as caramiñas que toquen como premio nas ceas de Noiteboa e de Noitevella. Realizaránse 2 sorteos o 16 e o 23 de decembro, dos que sairán un primeiro premio de 400 euros, 2 de 200 e 4 terceiros de 100 euros. Serán en total 2.400 euros a trocar nos distintos postos do mercado. E o xoves día 5 dará comezo o Nadal en Outes co acendido do alumeado na Praza de Galicia. Dará o pistoletazo de saída un amplo programa de actividades que busca o goce da veciñanza e a atracción de visitantes para dinamizar o comercio local. Este ano a principal novidade é unha feira do Nadal. Todo listo en Outes para dar a benvida ao Nadal, cunha festa que terá lugar na Praza de Galicia o próximo 5 de decembro. Ás 6:10 da tarde procederase o acendido das luces e a inauguración dunha decoración diferente e sostible, elaborada en colaboración co tecido asociativo e que incorpora novos elementos adquiridos polo Concello. Facémolo a través dunha decoración diferente, dunha decoración que é sostible e apostando este ano pola adquisición. Queremos aumentar o fondo de decoración e alumeado municipal e que isto nos sirva para ir aumentando ano a ano a capacidade de decoración que temos, mas tamén que supoña a medio e a longo prazo un aforro para as arcas municipais, sen deixar, como non podía ser de outra maneira, de engalanar debidamente as nosas rúas e espazos públicos. Outra das citas destacadas será a Feira de Nadal, que se porá en marcha este ano por primeira vez. Isto vai ser o fin de semana 14 e 15 de decembro, no que, máis alá de contar con máis dunha trintena de postos de comercio e artesanía na Praza do Bosque, pois tamén os nosos veciños e visitantes van a poder disfrutar de música en vivo, pulpeira e obradoiros infantís.
14 e 15 de decembro, como decía, esta novidade da Feira de Nadal en Outes. O resto da programación componse de obradoiros, concertos e espectáculos para todos os públicos, coa recepción dos Reis e a cabalgata como peche. Xa se poden consultar os días e horarios na web municipal. Como actividades complementarias, o Concello volve convocar o concurso de decoración tanto para vivendas como establecementos comerciais e recupera o certame de postais preescolares. En ambos os dous haberá premios en vales de compra para as distintas categorías. Pois así, con cousas que xa imos coñecendo de como vai ser este Nadal na nosa contorna, poñemos hoxe o punto final ás novas, máis en canalriasbaixas.com e tamén nas redes sociais da tele. Como sempre, graciñas por estaren aí, pasen bo fin de semana.